o señor Rueda non foi a defender os intereses dos galegos e das galegas, senón os intereses do Partido Popular. Ese é o resumo desta xuntanza. Un fracaso, unha oportunidade perdida, porque para Rueda o Partido Popular está por riba de Galiza e non foi a Madrid a defender a axenda galega, sino que foi a defender a axenda que lle marca o Partido Popular desde Madrid. Rueda non foi a Moncloa como presidente da Xunta, sino como un delegado de Feijóo, e iso é o que explica que rexeite algo tan positivo para Galiza como demandar unha quita da débeda que, por certo, negociou o BNG. Di ademais Rueda que a débeda non é un problema para Galiza. Eu quero recordar 4 datos que son reveladores. O primeiro, o Partido Popular triplicou nestos 15 anos a débeda pública do noso país até situala en 14.297 millóns de euros. O segundo dato, Galiza paga máis pola débeda que outras comunidades que decidiron acudir aos fondos que ofrecía o Estado. Despois de Sanidade e Educación, a terceira partida de gasto da Xunta de Galiza máis importante é a débeda. A débeda pública que hoxe ten cada galego e cada galega é de 5.200 euros. E en lugar de ir a reivindicar un mellor financiamento para Galiza, foi a Madrid a renunciar que Galiza teña o que xa ten Euskadi e o que vai conseguir Cataluña, a chave dos seus cartos. Hoxe Rueda foi a rebaixar o estatus de Galiza como nación histórica e a querer que xoguemos en terceira división. Polo tanto, unha xuntanza que o que nos deixa é un retrato demoledor dun presidente incapaz de defender os galegos e as galegas porque está subordinado á senda que lle marcan desde Madrid.